Chámome Diego Vázquez Miramontes, son membro do colectivo Barrio Pía, que é un dos colectivos organizadores do proxecto Metamorfose xunto con Feitoría Verde e Unitaria. Estou no Matadoiro porque parte do proxecto Metamorfose inclúe un ciclo de conferencias e documentais nos que abordaremos o respeto animal e o consumo responsable para cos animais da terra. Trátase dun ciclo de conferencias no que abordaremos a conservación e a importancia dos centros de recuperación na conservación de especies, o consumo responsable para cos animais da terra e, finalmente, produccións sostibles e ecolóxicas que respeten os animais domésticos. E por que Matadoiro? Pois porque, en realidade, me parece bastante gracioso que o proxecto se chame Animais Somos Todos e facelo nun lugar que se chama Matadoiro Compostela.